Todo ben? Moi ben. Bueno, bo día a todas e a todos. Gracias por vir a esta rolda de prensa na que, como cada venres, imos a dar conta dos acordos de Xunta de Goberno, neste caso da última Xunta de Goberno do ano, deste 2018, na que paso a comentar os acordos adoptados, a porme a voso dispor por calquera aclaración sobre os mesmos ou calquer outro tipo de cuestións de ámbito local, nacional ou internacional. Bueno, hai moita urxencia porque a última é o que se chama esta Xunta de Goberno onde entran todos os asuntos pendentes de fiscalización de final de ano e polo tanto nos vou a ir dando un pouco mención deles. Creo que tedes o resumo que coincide, a mellor algunha cuestión non coincide porque haberá así moita urxencia, pero se hai algunha cuestión mo comentades. Porque no orde do día só figuraban, creo que eran 4 puntos, entre eles estaba unha decisión adoptada respecto á modificación da zona de residentes de Pelamios Vista Alegre. Sabedes que despois das actuacións que se fixeron en Vista Alegre adotáronse unha serie de decisións a finais de ano nunhas xuntas de goberno anterior de aumentar a zona verde para residentes na zona para poder garantizar o estacionamento na Rúa Santa Comba, no lateral do Parque de San Xoán, tamén en Bispo Peláez. Bueno, tiñamos tamén unha petición do bloque dos edificios na Avenida Castelao, Vencellada a Vista Alegre, de entrar nesa ampliación de zona de residentes. O que facemos hoxe é facer unha ampliación aos residentes do bloque de edificios na Avenida de Castelao para poder dedicar zona verde a residentes e así poder garantizar o estacionamento dos veciños e veciñas na zona. Hai unha proposta da concelleira María Roza relativa á concesión dunha exención no IBI, ten que ver ca sede da Fundación de José Otero Carmela. Sabes, José Otero, que foi recentemente recoñecido ca medalla de ouro da cidade, e unha exención reglada por lei ao ser unha fundación e a que lle corresponde co IBI. E logo hai un recurso de rexeitamento dun recurso de reposición contra un acordo adoptado neste ano nun imposto sobre o aumento do valor de terreos de natureza urbana. O Concello ditaminou unha reducción a un particular dun 50%, o particular solicita un 75%, o Concello reitera que o que lle corresponde é o 50%. Dentro do listado de cuestións por vía de urxencia, hai varias prórrogas de liñas de transporte colectivos que afectan, en primer lugar, a comunicación do Centro de Santiago de Compostela coa Peregrina e con extensión a Ponte Albar, e que está vencida unha licencia de Autos Carballo por un ano. Polo mesmo período tamén a que comunica o Centro de Santiago de Compostela con Villastro, con Reborido, que é concesión histórica de Hermanos Ferrín, e tamén por un ano o que comunica o polígono de Tambre, a Rúa da Rosa, e que ven sendo prestada por Autos Gravanxa. Sabedes que estas foron licencias históricas que de alguma maneira están ao marxe do servicio de transporte público e que bebían de concesións que as empresas no seu momento reivindicaron hai anos e que están a explotar, e o que se fai unha prórroga dun ano. Iníciase tamén un expediente de contratación de suministro e implantación dunha ampliación do servicio de servidores do Concello para vencellalos a solución da Administración Electrónica do Concello de Santiago de Compostela. Sabes que se está a traballar co contrato de adjudicación da implantación da Administración Electrónica e, polo tanto, é necesario aumentar a capacidade dos servidores, e o que se inicia a contratación está vencellado a un programa de fondos europeos, a un programa FEDER, e o mismo tamén a través da contratación dun acordo de licencia do que é o software do Xeoportal, eso que leva o nome de ELA, Small Government, para o Concello de Santiago de Compostela. Hai tamén xustificación de convenios e subvencións, sobre todo nos que ten que ver con Triatlón Compostela e todas as axudas de Santiago venceladas a bonotaxi. Hai tamén devolución de fianzas.
Axudícase tamén as obras de ampliación do patio e a dotación do parque infantil no Colexio Quiroga Palacios, en Conxo, por unha cantidade aproximada de 60.000 euros a empresa Rosal, e era unha actuación comprometida co centro educativo xa hai uns meses e que se axudica. Queda asinar contrato ata de replanteo e iniciar nunhas semanas a obra. Informaremos vos máis ou menos de cando se iniciarán as actuacións tanto no patio como no parque infantil. Hai tamén un inicio de expediente de contrata... Non, este non está. Logo hai tamén a dación de contas dun convenio coa Fundación do Refugio Animais, que supón unha actuación a maiores da que ven de alguma maneira exercendo o Concello de Santiago nesta fundación, da cal o Concello é partner fundamental, cunha aportación extraordinaria de 60.000 euros que van a ser dedicados a obras de melloras no refugio, en todo o que son as condicións de habitabilidade para os cans e para os gatos que ali están, e que era un compromiso adoptado dentro da Fundación Refugio Animais polo Concello de Santiago. Hai aprobación tamén de recoñecementos como peche de exercicio extrajudiciais de crédito vencellados ao que se fixo unha actuación de urxencia que se fixo no muro de Fontiñas na rúa Moscova, pendiente da execución do proxecto que xa está redactado e contemplado nos novos orzamentos, no que foi ese muro que estivo en perigo e que supuxo unha actuación de urxencia do Concello. Tamén a unha serie de meses do contrato de streaming do que é a televisión dos plenos, e que está ahora pendente uns novos pregos para volver a sacar a licitación, e tamén dun mobiliario vencellado a Selic, a Semana do Libro de Compostela, que entraron nos recoñecementos extrajudiciais. E eu creo que non hai nada máis dentro de todos os asuntos que foron entrados. Creo que é así. Creo que non, está ben. Que como eu teño as miñas propias notas, non teño o resumo, e foi así con múltiples expedientes, porque hai moitas fiscalizacións e moitas cousas. Así, se queres preguntar algunha cuestión sobre o mesmo ben, e se non, outro tipo de preguntas, comenzamos. Sobre o tema do transporte, estas prórrogas, que non sei se entraría na nova concesión ou non, porque non son exactamente as líneas que pide a operadora principal, pero debería estar xa con o novo servizo en marcha. Que pasa? A licitación do novo transporte público. Bueno, que se ten dito todo o mundo a estas alturas xa teria que estar funcionando o novo contrato. Sí, bueno, sabedes que o inicio de licitación, se todo vai ben, anunciarémoslo na primeira quincena de xaneiro, non? É dicir, hai unha serie de expedientes de peche de exercicio que están pendentes de fiscalización por intervención, entre eles está ese, e se non se atopa ningún tipo de cuestión, debería estar iniciada a contratación na primeira quincena de xaneiro e anunciada, e daremos vos anuncio da mesma. Dito isto, o expediente remitiuse hai moitos meses ao servicio de intervención, hubo sobrecarga de traballo, hubo a marcha da interventora titular, e iso implicou determinadas cuestións como o retraso do plan de pago do período medio de pago a proveedores, tamén a tramitación de determinados expedientes de calado, e coa chegada do novo interventor está a por solución a moitas desas cuestións, a diminución do período de pago, o período de medio de pago a proveedores, que nos agardamos telo totalmente normalizado ao longo do mes de xaneiro, e tamén a tramitación de múltiples expedientes de licitación de obras, e entre eles tamén de servicios, como pode ser o de transporte, que non é un expediente menor. Agardemos que na primeira quincena de xaneiro podamos anunciar o inicio da licitación e que Jorge Duarte poda comparecer para poder explicar as características do mesmo. Falámoslo deso hoxe na Xunta de Goberno, pero non toco do oído, falámoslo directamente. Algún outro tipo de cuestión? Non? Empezamos, temas locais primeiro e logo temas internacionais. Es que estos chicos son de internacional, entonces vosotros sois no, de nacional. Vos sois de locais. Sí. De locais quería ver a reunión diante do Consello
datas, pero hai queixas igualmente que non está funcionando no Consello. Bueno, eu desdramatizaría o de onte, non? É certo que a convocatoria do Consello e tamén a instancias dos propios membros do Consello no ano pasado convocouse o Consello unha vez aprobados os orzamentos e hubo un reproche de que mellor era convocalo antes de ser aprobados para ter coñecemento. Este ano convocouse, evidentemente, nas datas que se convocou para poder dar conta desa petición e da información dos orzamentos, e é certo que non hubo unha asistencia, é certo que eso non é positivo, pero tamén falouse persoalmente con todos os responsables das entidades, vais a volver a convocar en xaneiro, e esa é a información que me dá Jorge Duarte, que é o responsable. É dicir, eu levei o Consello de Relacións Veciñais os primeiros 2 anos de legislatura, convoqueinos, e, bueno, é un órgano de participación máis e de interlocución co tecido asociativo que está ben. Dito isto, bueno, é certo que estes días o Goberno municipal fixo unha importante labor de interlocución co tecido veciñal, con diferentes entidades da cidade, para falar do documento orzamentario. Entre eles nos reunimos co Foro Cívico, nos reunimos con veciños vencellados a múltiples proxectos do novo orzamento, entidades veciñais, universidade e outro tipo de entidades, e aí sí que hubo, bueno, moito retorno, e polo tanto eu agardo que nos vindeiros días se poda subsanar unha nova convocatoria do Consello de Relacións Veciñais. Parece ser que hai que cambiar tamén os membros e actualizalos, e esa é unha petición tamén dos membros, e normalizar unha situación que a todo agora foi relativamente normal, e que, bueno, e que esa é a explicación que me dan. Normal me parece que as queixas non son porque se utilizan datas navideñas e con cancelación de aviso desa convocatoria, senón xa de antes, con que nos están celebrando as reunións coa periodicidade que se debería. Bueno, en ese caso sí que nestes... Perdón, que hai 2 anos que teria que ter habido xa eleccións. Bueno, eu as directrices que din é que houbera escolla dos novos membros. Nos 2 anos que estiven convocáronse, creo que menos de 2 anos, 4 consellos, porque ainda pedín os datos, e é certo que o último celebrouse en xaneiro deste ano, co cal houve unha dilatación, non? Pero eu non vou entrar en ningún outro tipo de interpretación por respecto aos representantes veciñais. Parece ser que se vai facer unha nova convocatoria en xaneiro, e o que sí que se activará é o proceso de escolla dos novos representantes no Consello de Relacións Veciñais, porque é certo que hai algúns representantes que nestes momentos non teñen responsabilidades nas asociacións dos seus barrios, non? E iso é unha anomalía que haberá que subsanar. Alguna cuestión máis de local? Sí. Quería preguntar por a información que saiu sobre que a Fiscalía está a investigar un posible trato de favor con respecto a Salama da Testa por unha multa que tiña imposta por exceso horario e que deixa haber un expediente que, bueno, que se podería prorrogar 3 horas máis. Vamos a ver, nos respecto a esa información da cal nos descoñecemos o que se está a publicar, o cal ao mellor deberían responder outros, porque xa aparece o rodopío de outros procedementos previos. O único que sabemos é que hubo un procedimento administrativo cunha sala, en este caso a Sala Malatesta, no Concello de Santiago, e que no procedimento administrativo os responsables políticos das diferentes áreas, en este caso Jorge Duarte e Xanduro, asinaron toda a documentación que se lles foi poñendo diante na tramitación dos técnicos, e iso é o que sabemos. Non se adoptou ningún tipo de decisión política, e ao longo destes meses o que nunca tivemos ou percibimos, polo menos dende a alcaldía, no expediente foi ni moito menos ningún tipo de trato de favor, senón todo o contrario, porque a alcaldía único que chegou da tramitación deste expediente era a intención da propia sala de querellarse contra a propia administración local polo que entendían era unha mala tramitación administrativa, co cal o única información que tiven do expediente no seu momento foi a intención dos promotores de querellarse contra o Concello, non?
hoxe mismo falei cos concelleiros responsables do expediente, en ningún momento se adoptou ninguna decisión política e toda a tramitación que se foi facendo nesta casa, eles foron asinando o ben de determinadas apercibimentos ou determinadas cuestións e nunca hubo unha directriz política que discrepara da liña técnica da casa, como pode ser algún caso no que pode haber unha discrepancia, non foi este. Polo tanto, nada que ocultar, nada que temer e agardando a que calquera información que se nos pida que podamos dar. Esa é a información que teño. Supoño que eu non falei co director da asesoría xurídica información do expediente en cuestión. Do propio expediente, a remisión do expediente. Nada máis. Pero houve unha petición por parte da sala de ampliar horario de apertura? Non vou entrar en cuestións pormenorizadas porque non teño esa información. O único que sei é que a min, que foi o único que chegou á alcaldía, e que ao longo da tramitación do procedimento administrativo en ningún momento percibín a ver como podo expresar unha sensación de estar a ser ben tratados polo Concello, de que houbera un trato de favor, senón de que había cuestións no procedimento administrativo que les entendían que eran lesivas co que era a posta en marcha da iniciativa. E, de feito, eu creo que hai presentación de escritos nas cales anunciaban medidas legais contra a propia administración local. Pormenorizadamente, o que sei é que todo o expediente que se tramitou nesta casa contempla os informes técnicos pertinentes, os concelleiros derivaron a súa asinatura unha vez que se fixo a tramitación correspondente. Se me pides entrar en detalles concretos, non os teño. Non os teño. É a explicación que vos podo dar. Pero cando foi esa advertencia na alcaldía de que podería... Pois non che podo dar a data porque foi en varias ocasións. Foi en varias ocasións. É dicir, e non directamente a min, a través de gabinete de alcaldía e en varias ocasións de que estaba a haber unha mala praxe administrativa que nos non compartimos, o que tampouco vamos a compartir, que houbera un trato de favor cando o propio supostamente beneficiado se sentiu perxudicado como para demandar o Concello, como o mundo ao revés. Alguma cuestión máis? Que queredes preguntar de local? Nada? Bueno, pois eu vou a falar, porque como mañán sabedes estamos pleno de orzamentos. Sí. Entonces... Eso nos pasou con outras cosas, pero antes cando mencionou dos orzamentos... Veña, vamos, porque digo, joder, mañán traballamos o... Sí, eu quería saber, mañán... Claro. Porque non somos xente de emoción permanentemente, Rosa, senón vos non poderíades facer o vosso traballo e nós non poderíamos vivir en estado de permanente tensión, non? Eso non sería un concello normal. Non, vamos a ver, nos vamos ao pleno con convencemento de que é un bo documento e de que hai motivos máis que suficientes para viabilizalo, especialmente polos partidos políticos que teñen viabilizado os documentos orzamentarios nos anos previos, non? E únicamente agardar que impere unha posición de cidade máis alá de posicións partidarias. E por que digo isto? Porque sexa cal sexa o resultado de maio e nos aspiramos a seguir liderando o proceso de cambio na cidade ou a nova etapa, calquer grupo político vai querer ter un documento orzamentario en vigor onde aparezcan reflectidos os compromisos con outras administracións para infraestructuras importantes como a intermodal ou o protocolo de actuacións nos camiños da cidade, onde aparezan recollidos no capítulo de investimentos casi un 70% de acordos unánimos do conxunto da corporación e onde de alguna maneira podamos dotarnos dun documento expansivo que permita facer políticas, non? Eu sempre o digo, cando nos chegamos ao goberno municipal, foi preferible ter un documento orzamentario aprobado, ainda que fora
antitético ás nosas prioridades para a tramitación do día a día que non telo, e eu supoño que iso tamén acontecerá para o resto dos grupos que teñen ou optan a ter responsabilidades de goberno na cidade, non? Entón, a ninguén se lle escapa que a interlocución cos grupos, os socios preferentes, estes meses foi moito máis dificultosa, e que parece que o clima preelectoral condiciona que poida haber un cambio de posición. Eu agardo que eso non aconteza así e agardo que podamos viabilizar os orzamentos de 2019, uns días antes de que remate o 2018, cumplindo así tamén cos trámites temporais, non? E esa é a cuestión que lle estou a trasladar aos grupos, nomeadamente aos socios preferentes, porque reservaronse a posición de voto para o Pleno, non así o Partido Popular, que xa na Comisión Informativa votou en contra do documento. E ese é o que nos agardamos do debate orzamentario de mañán, que podamos salir con uns orzamentos novos para o 2019 por responsabilidade e por posición de cidade. Hai uns días. Sí, disculpe. Se non é así, pois evidentemente teremos un documento prorrogado 2018 no que nos veremos obrigados a levar, polo menos hasta o proceso electoral, pois modificativos de orzamento a cada pleno, pois para intentar cumprir cos compromisos coa Xunta, cas infraestructuras grandes, con determinadas liñas de investimento, e nos obrigará pois a unha tramitación administrativa extra e a unha lentitude no que é a posta en marcha de determinados procesos. A veces, cando se debate o orzamento do último ano, faise unha avaliación de que o mellor estratégicamente é interesante tumbalos. Eu creo que se algún grupo está en esa tentación, estáse a equivocar totalmente. Primeiro, porque son uns orzamentos que dificilmente imos a poder executar na primeira parte do ano entre a publicación, a posta en marcha, a resolución de posibles alegacións e determinadas cuestións. E segundo, porque eu creo que o feito de insinuar que a cidade ten problemas, está paralizada, e dar como receta o rexeitamento duns orzamentos, pois é contradictorio, e iso non entende ninguén a súa manteca. Pero dito iso, sairemos de dúbidas mañán. Eu creo que pase o que pase, cada quen fará a avaliación que considere políticamente. Nos, en caso de telo aprobado, pois será unha cuestión que reste traballo á maquinaria administrativa do Concello e que quite o debate político permanente en cada pleno, pois cuestións que afectan ao orzamento 2019. E se non, pois que cada quen dá explicacións e, sobre todo, que os veciños e veciñas saquen a conclusión que consideren. Eu creo que non, porque ningún compromiso se deixa de cumprir. Pode haber unha execución no ano natural dos compromisos, e eu falaba na xuntanza de onte co BNG, pois dun 50% das cuestións comprometidas, pero iso non significa que outro 50% non se vai a cumplir. De feito, hai cuestión como as hortas e como outros proxectos que están en marcha e que nos vindeiros meses verán a luz. Púxose tamén de excusa a cuestión de ingresos, pero este goberno non aumentou ningún tipo de ordenanza, ningún tipo de tasa ao longo deste mandato. A única baixada que se fixo foi por un acordo PP-PSOE, e este exercicio por primeira vez é un exercicio no que nos orzamentos de 2019 diminúe a carga impositiva aos veciños e compensamos esa diminución ca captación de fondos europeos. Polo tanto, e pódese poñer a cuestión estrutural permanentemente da execución orzamentaria no capítulo de investimentos, pero eso non significa que as obras non se fagan. Para mostras que se están a executar este ano, outro día eu creo que o concelleiro Rubén Cela de alguma maneira poñía a venda diante a ferida, falando do nivel de execución de outubro, e el sendo consciente de que no resto do trimestre van a entrar todas as certificacións das múltiples obras que se están a executar en Santiago, e iso vai aumentar o nivel de execución.
e sobre todo mandar unha mensaxe que as obras se non se executan no ano natural non se deixan de executar, e a prova é este ano que se están executando moitas de outros anos anteriores. Eu non encontro ninguna razón de peso máis que electoral para oporse aos orzamentos se se foron apoiando con abstencións ou votos favorables ao longo do mandato. E o que digo é que incluso como estrategia electoral, cada que entra a súa, pareceme un erro. Un erro porque non podes decir que criticas que a cidade non vai ao ritmo desexado, que ten síntomas de parálise e logo recetarlle suspensión orzamentaria. Eso parece que é contradictorio, non? Entón, eu creo que hai razóns máis que suficientes para facilitar. E logo hai unha cuestión de contexto. O que non pode, e en este caso estou falando do Partido Socialista, de solicitar o apoio para a aprobación dos orzamentos do Estado, as confluencias do Espazo de Unidade Popular, na Diputación, as mareas para aprobar os orzamentos que facilitaron. No resto das cidades estar adoptando unha posición de facilitación, e aquí en Santiago, por que non? Que hai unha estrategia diferente a que ten o Partido Socialista de construir estrutura orzamentaria en outros ámbitos. E aquí en Santiago, o que vale para o resto non vale para Santiago. Eu creo que eso tampouco entende ninguén. Hai uns días dixeran que tiña a sensación de que o bloque se iba a abster e que o PSOE iba a votar en contra dos orzamentos. Sigue pensando mucho. Bueno, eso é o que estaban a escenificar. Quero pensar que iso de alguma maneira vai a poder mudar, non? E non perdo a esperanza, incluso parece ser que o propio Partido Socialista, co cal manterei unha conversa ao sair de aquí, vai celebrar esta tarde unha xuntanza para tomar unha decisión definitiva, co cal eso significa que a decisión non está tomada. E toda a capacidade que podamos ter de convencemento, pois poñéramola en marcha até o pleno, e logo, unha vez que o pleno determine, pois determinado quedará. Tampouco nos imos a cortar as venas, non? Cada quen fará a análise que considere, e se é un análise de facilitación, pois recoñeceremos o que foi unha realidade este mandato, e é que o BNG e o Partido Socialista teñen permitido a gobernabilidade e a estabilidade da institución, independentemente das diferencias políticas, e que son nestes tempos que corren, sobre todo despois do mandato no que viñamos, pois é de agradecer. Porque, bueno, é de agradecer. É certo que o Concello de Santiago ao longo deste mandato ten participado e ten captado proxectos europeos por máis de 22 millóns de euros, hasta 6 proxectos, lidera 3 deles, e moitos deles pasaron por corporación e tamén foron facilitados, o que é a solicitude. Entón, bueno, ao final, máis alá da distancia política, manter unha normalidade institucional, eso só repercute no beneficio da cidade. E, bueno, cada quen fará a lectura que considere, evidentemente. Nos intentaremos dar as razóns. Se do capítulo de investimentos unha gran parte son acordos por unanimidade da corporación e non se aproban os orzamentos, que non se nos diga logo que non executamos os acordos da corporación. Pois se outra gran parte son os compromisos que a Xunta para grandes infraestructuras que están en licitación, como é a primeira fase da intermodal, o protocolo que a Xunta de actuación nos camiños, e non se nos aproba, pois que non se nos diga que non estamos cumprindo co resto das administracións. E se a última parte que falta do capítulo de investimentos son os orzamentos participativos que decidiron os veciños e non se aproban, porque tampouco interesa o que decían os veciños nos orzamentos participativos. Quero dicir, que nos intentamos buscar un documento, porque é certo que o modus operandi variou respecto aos anos anteriores. Os anos anteriores os partidos nos facían propostas e nos incorporábamos. Este ano enfriaron esa estrategia polas razóns que sexan, entón nos o que introducimos foron acordos unánimes da corporación para que todo o mundo se poida sentir reflectido no documento. Pero, bueno, non perdo a esperanza de que haxa un cambio de posición e de que incluso o propio Partido Socialista sexa coherente co que está solicitando en outros ámbitos. A min personalmente en varias ocasións, tanto de ámbito estatal como Diputación e outros niveis. Que é mellor unha institución con orzamentos que unha institución sin eles ou prorrogados, e que eso só repercute no beneficio da cidadanía. ¿Alguna cuestión? Ahora sí. Nacional. Depende, a ver. Bueno, tendo en conta que o Goberno perdeu as primeiras en Marea non aceptou o resultado e amenazan con recurrir aos tribunais, non sei se pensa como alcalde de Santiago que se xoga a Compostela Aberta en maio continuar, que o responsable sería quizáis deixalo pasar e non recurrir a vía judicial que se pode alargar durante o tempo e invadir o tempo das primarias,
Díxenlle estes días a un colega vosso nunha entrevista desas periódicas que temos, que todos temos retos e desexos para ano novo, e eu teño un. Falaba de hibernar o espazo local da dinámica galega, e ese é o meu reto, non? Cando falo de hibernar non falo de desconectar, é dicir, os ámbitos das mareas locais son ámbitos autónomos, e eu creo que as miñas valoracións, os meus posicionamentos públicos, unha vez exercido un intento de intermediación en representación de Compostela Aberta no ámbito galego, teñen que estar centrados no ámbito local. Entón, eso vai a depender tamén da miña facilidade para ser discreto nas declaracións e de que vos non me poñades difícil con preguntas. E explico por qué, non? É dicir, é certo que Compostela Aberta non tiña nada que gañar na intermediación que fixo, e aínda así a fixo por responsabilidade. É certo que o que ten acontecido no espazo galego non é o máis acaído para o propio espazo de unidade popular, tampouco que pode acontecer nas vindeiras semanas ou meses, pero curiosamente nos concellos e no caso de Compostela Aberta esa situación non se está a dar, e todas as sensibilidades suman. Enténdese Compostela Aberta como un resultante da suma de todas as sensibilidades. Todos os homes e mulleres que participan do espazo político entenden que o prioritario é facer defensa da gobernanza destes anos e solicitar un segundo mandato para pechar o traballo, e os problemas que existen no espazo galego en estes momentos non existen no espazo local. Entón, cal é a miña prioridade? Bueno, pois blindar ese espazo local. Por qué? Porque esta é a capital do país, esta é unha cidade moi especial onde todos levamos investido moito esforzo, moita vida estes anos, e é o que nos toca centrarnos, non? E blindar que as dinámicas que se dan fora no ámbito galego non afecten ao espazo que non teñen afectado a día de hoxe. Por lo tanto, non vou facer valoracións de ámbito nacional ou galego, ou chamalle X a cada quen o seu. Por que? Bueno, os resultados son os que son. Eu xa fixen a miña valoración e logo xa fixen todas as chamadas que tiña que facer a corresponsabilidade, entender o espazo como un espazo plural, un espazo de integración, e é certo que un non ten unha varita máxica para eso, pero sí ten unha responsabilidade directa no espazo local, que é Compostela Aberta. O que vou intentar, ano novo, vida nova. Todavía non estamos en ano novo, pois eso, algúns queren deixar de fumar, eu non fumo, algúns queren empezar a ir ao gimnasio, eu non vou e non teño tempo para ir, outros queren viaxar máis, eu non podo porque estou aquí a full time. Entón, cal é o meu desexo? Pois centrarme única e exclusivamente no espazo de Compostela Aberta. Non porque o espazo en estes momentos garanta a presencia de todas as sensibilidades, sino de que por todos os indicadores que temos din que é un espazo consolidado e un espazo que está con unha boa posición, e que si no seu momento foi punta de ilusión, en estes momentos é punta de esperanza, e é a nosa aportación que podemos facer. Quero recordarlle a Petón o problema de marea ao espazo local, pero de que pasará a captura. Eu supoño que será o que desexa moita xente que aconteza, pero nos traballaremos para que eso non aconteza, todo o contrario. A miña propia experiencia di que as dinámicas locais e outro tipo de dinámicas están moitas veces moi compartimentalizadas, e ao longo dos anos podría poñer moitos exemplos. Dicía nesa entrevista de referencia que agardaba da nova dirección. Podo poñer un exemplo. Cando tiña responsabilidades na alcaldía do Concello de Teo, fomos a unhas eleccións europeas nas que o BNG, formación na cal militei 18 anos, tivo os peores resultados en moito tempo, creo que non superaron 11%, e aos poucos meses celebramos unhas municipais onde quitamos maioría absoluta. Vale, as dinámicas son diferentes, e xa sei que todo o mundo fai traducciones directas, pero nun sentido no outro. Entón, bueno, nos o que teremos que cuidar ahora é do local tamén como unha maneira de aportar ao espazo galego. E logo xa anunciei que a partir dun de xaneiro virei cunhas letras tatuadas na frente, que a teño moi amplia, con pouca masa capilar, por decir que case ninguna,
e poñerei Compostela, entonces cada pregunta que se me faga de ámbito galego direi Compostela. Algún aproveitou para facer a gracia que decir que se non viña que agora podía poñer tamén Santiago, que me collía, Santiago de Compostela. En este caso era Luis Pardo, que é moi rápido. Entón, bueno, eso será o que faga, pois poñerei Compostela e me dirá, e usted que piensa das negociacións para as europeas? Diré, Compostela, ou Santiago de Compostela, se veño sin gorra. Vamos a aproveitar en todo que estamos en 28. Por eso estou aquí correspondendo, e por eso todavía non me tatuei. Penso que o teme que a nova dirección poida repetir o que aconteceu en outros lugares como Ferrol e promova ou apoie a creación de outras candidaturas de unidade popular alternativas con Compostela Verde. Xa teño dado opinión, eu creo que eso non deberá acontecer en ningún momento, entre outras cosas porque ninguén o entendería, non? Xa teño dado a miña opinión cando aconteceu en Ferrol e eu creo que a xente identifica os espacios representativos, en este caso das candidaturas das mareas ou da Unidade Popular, e non se entendería que houbera duplicidade, non? Entón, espero ou confío en que eso non aconteza. E que as dinámicas no espazo municipal son diferentes, pero entón que justificou a creación da mesa para procurar a renovación da portavocía de Marea, aducindo que estaban aí a selección municipal. Esa sería unha cuestión que debería resolver. Por unha cuestión de responsabilidade e entendendo que era necesario sintonizar o espazo galego co espazo local, actuouse nese sentido. O que pasa é que o que foi unha chamada de intermediación e a corresponsabilidade foi claramente catalogado, e non só mediáticamente, porque aquí non mato mensaxeiros, senón tamén de maneira interesada no proceso interno, como unha posición de parte, cando nos o que estábamos facendo un chamado á corresponsabilidade de todas as formacións e as sensibilidades. Bueno, actuamos por responsabilidade. Cando digo que actuamos con moi pouco que gañar e moito que perder, éramos conscientes, pero necesitamos quedarnos ca sensación de que polo menos o intentamos, non? E cando menos, eso é o que nos queda. Bueno, eu levo participando na construción do espacio de Unidade Popular dende a creación de AGE, dende que moitos e moitas marchamos do BNG en AMIO, con AGE, cas mareas, ca creación de Marea, cos diferentes procesos, e evidentemente chega un momento que se ti percibes determinadas cousas e colectivamente Compostela Aberta as percibe, intentamos actuar nunha intermediación, nunha corresponsabilidade. Bueno, non se dan as circunstancias para que o que queríamos de alguma maneira acontecera e entonces hai que asumir a situación e non dramatizala e ser responsables no ámbito no que verdadeiramente temos competencias, que no día a día do Concello e do espacio cidadán. Non queda outra. Me falta ainda os resultados da auditoría que encargou o sector crítico, a marxe deses resultados e de que poida derivar o proceso que ainda non parece fechado, a marxe deses resultados vostedes en Marea. Marea é o espacio en estes momentos que nos define a todos e a todas a nivel galego, pero eu onde vou concentrar as miñas enerxías é nunha das mareas que é Compostela Aberta. Eso é así, eso non é incompatible co outro. É dicir, pero onde vou a estar traballando activamente, opinando e participando, por unha razón obvia, hasta se credes de sentido común e de inteligencia, é no espazo local que ten responsabilidade de goberno na cidade e que se vai a presentar as eleccións nuns meses para rendir contas e para pedir un segundo mandato para rematar o traballo. Esa é a cuestión que en estes momentos vou a facer. Eso non quita que eu non perciba que o espacio a nivel galego está en un risco evidente despois da deriva dos últimos meses de entrar en unha crisis de complicada solución, non? Pero eso non quita que no caso das cidades e de moitas vilas eso non aconteza, entón polo menos sexamos constructivos. Esa é a posición. Xa, a cuestión ese sería como integrante de Marea. Eu son inscrito en Marea e non teño previsto deixar de serlo. Unha decisión? Non me corresponde a min avalialo. Correspondelle no seu momento se se dá esa situación os que participen e as razóns que se podan expoñer, pero en todo caso sí que podo anunciar que Compostela.
Polo que entendí estes días, esa hibernación do espazo galego está en paralelo coa activación da posibilidade de alianzas con outras forzas municipalistas do Estado. Incluso non sei se Eso xa o aclarei e non é así outra cousa que esa sea unha liña argumental da que se siga tirando, non? É dicir, derívase dun tuit que eu poño conxuntamente con outros alcaldes por un anuncio dunha persoa, que neste caso o teniente alcalde de Barcelona, que é Gerardo Pisarello, que vai abandonar o ámbito local para irse ao ámbito europeo, e na medida en que a mí me vence esa persoa non só un respeto político ao seu perfil e ao feito de que considero que un dos mellores cadros do Estado, senón o feito de que teño incluso unha relación persoal e unha relación de amizade. E, polo tanto, eu onde este el vou me sentir representado, pero a título individual. Si aí se deriva que estou participando en outro tipo de dinámicas, é que non se está a entender o que estou a decir. Compostela. Claro. No? Entón, bueno, eu supoño que ademais hai que ser moi responsable con todo o que se di, porque todo o que se di existe moita susceptibilidade e é interpretable, e sempre me toca a min. Non sei por qué, pero sempre me toca a min. Entón, bueno, pois non hai nada diso. Non hai nada diso. Nin eu vou impulsar ningún tipo de proceso para as europeas, nin o vou facer personalmente, nin considero que sexa un modelo para o país, porque eu podo entender unha alianza de cidades para moitos asuntos, tamén incluso para participar en espazos electorais, pero eu creo que no caso do noso país a realidade é moito máis complexa e non se pode explicar únicamente dentro dunha óptica urbana. É unha realidade, bueno, con outro tipo de problemáticas, e as solucións que hai que buscar en todos os ámbitos, sea estatais ou sea europeos, teñen que ser globais, non poden ser únicamente cas lentes urbanas, teñen que ser cas lentes do conxunto do país. Si se me tivera preguntado, teria explicado, pero nadie me preguntou, xa me colocaron en el proceso. Aproveitade, chicos, que día de un... A Xunta de Goberno a Xunta de Goberno da semana que ven... Se está fora de plano. Sí, totalmente. Mirei cun cartelito. Vou vir cun cartelito. Sí, exactamente, vou vir cun cartelito. Eu entendo.